Terra plana, cuestións frecuentes. Por Eric Dubay. 23. Como funcionan as estacións na Terra plana? No modelo da Terra plana, as luminarias Sol e Lúa xiran arredor da Terra iluminando como focos as áreas sobre as que pasan. A viaxe anual en círculo do Sol comeza no Trópico de Capricornio, no solsticio de inverno, onde fai o seu círculo máis rápido e maior sobre e arredor da Terra. Durante os próximos 3 meses, cada día, o Sol estreita lixeiramente o seu camiño e disminúe a súa velocidade ata que no equinoccio de primavera o Sol desplazouse en espiral desde o Trópico de Capricornio ata o Ecuador. Logo, durante os próximos 3 meses, de novo cada día, o Sol continúa estreitando lixeiramente o seu camiño e retardando a súa velocidade ata o solsticio de verán, cando o Sol fai o seu círculo máis pequeno e máis lento arredor do Trópico de Cáncer. Unha vez que o Sol alcanza este círculo máis interno, comeza a súa viaxe oposta de expansión e aceleración de volta cara ao Trópico de Capricornio. Durante os próximos 3 meses, cada día o Sol ensancha lixeiramente o seu camiño e acelera a súa velocidade ata que no equinoccio de outono o Sol desplazouse en espiral desde o Trópico de Cáncer de volta ao Ecuador. Logo, durante os próximos 3 meses, novamente, todos os días o Sol continúa expandindo lixeiramente o seu camiño e aumentando a súa velocidade ata o solsticio de inverno, cando o Sol repite o seu maior círculo máis rápido arredor do Trópico de Capricornio, para comezar de novo a súa viaxe en espiral. A Terra é unha estructura estirada que diverxe desde o norte central en todas as direccións cara ao sur. O Ecuador, estando a metade de camiño entre o centro norte e a circunferencia sur, divide o curso do Sol en declinación norte e sur. O círculo máis largo arredor do mundo que fai o Sol é cando alcanzou a súa maior declinación sur. Indo gradualmente cara ao norte, o círculo contraese. En 3 meses aproximadamente, despois de haber chegado ao extremo sur da súa traxectoria, o Sol traza un círculo arredor do Ecuador. Aínda seguindo o seu curso cara ao norte, mentres sigue desprazándose arredor e sobre a Terra, noutros 3 meses terá alcanzado a maior declinación norte, cando o Sol volve a comezar o seu recorrido cara ao sur. Nas altitudes do norte, cando vai cara ao norte, o Sol sae cada día máis cedo, está máis elevado ao mediodía e ponse máis tarde, mentres que nas altitudes do sur, ao mesmo tempo, o Sol, como é lóxico, sae máis tarde, alcanza unha menor altitude a mediodía e ponse máis cedo. Nas altitudes do norte, durante o verán do sur, ou sexa, de setembro a decembro, o Sol sae máis tarde cada día, está máis baixo ao mediodía e ponse máis cedo, mentres que no sur sae máis cedo, alcanza unha maior altitude a mediodía e ponse cada día máis tarde. O movemento diario arredor da Terra é a causa de que haxa alternacións de día e noite, mentres os seus traxectos norte e sur producen as estacións. Cando o Sol está ao sur do Ecuador, é verán no sur e inverno no norte e viceversa. O feito da alternación das estacións contradí rotundamente o engano newtoniano de que a Terra dá voltas nunha órbita arredor do Sol. Dise que o verán se debe a que a Terra está máis cerca do Sol e o inverno a que está máis lonxe do Sol, pero se o lector segue o argumento en calquer libro de texto, verá que, de acordo coa teoría, cando a Terra está máis cerca do Sol, debería haber verán en ambas latitudes norte e sur, e da mesma maneira, cando está máis alonxada do Sol, debería ser inverno en toda a Terra ao mesmo tempo, porque é todo o globo terráqueo o que se acerca ou se alonxa do Sol. En resume, é imposible dar crédito ás recurrentes estacións no suposto de que a Terra sexa un globo que xira nunha órbita arredor do Sol. Thomas Winship, Synthetic Cosmogony, 124 a 125.
A característica esencial do ano é a súa división en dous períodos iguais de 6 meses baseadas primeiro na duración predominante dos días sobre as noites e viceversa, condicións que se rixen polas diferentes horas de saída e posta do sol, e en segundo lugar, pola elevada ou baixa altura alcanzada polo sol no ceo ao mediodía. O primeiro ciclo durante o cal os días son máis largos que as noites e o sol alcanza o seu punto culminante do ano, exténdese desde o equinoccio de primavera ata o equinoccio de outono, do 21 de marzo ao 22 de setembro. E o segundo ciclo durante o cal, inversamente, a duración da noite supera a 2 días, e o sol descende ao seu punto máis baixo do ano, exténdese desde o equinoccio de outono ao equinoccio de primavera, do 23 de setembro ao 20 de marzo. Estes dous períodos de 6 meses tamén son caracterizados por unha oposición de temperatura. Durante o primeiro ciclo que corresponde á primavera e verán, a calor sube e baixa gradualmente, mentres que durante o segundo ciclo que comprende o outono e o inverno, é a intensidade do frío a que progresivamente aumenta e disminúe. Gabriel Henriette, Heaven and Earth, 3 e 4. Se o sol está fixo e a terra xira ao seu arredor, deberían existir os mesmos fenómenos á mesma distancia a cada lado do ecuador, pero tal non é o caso. Que pode operar para causar que en Nova Zelanda o ocaso sexa máis repentino e as noites sexan moito máis frías que en Inglaterra? O hemisferio sur non pode xirar máis rapidamente que o norte. As altitudes son aproximadamente as mesmas e a distancia arredor dun globo sería a mesma a 50 graus sur e a 50 graus norte. E ao xirar todo unha vez cada 24 horas, a superficie nos dous lugares debería pasar baixo o sol coa mesma velocidade e a luz debería aproximarse na mañá e retroceder na tarde exactamente da mesma maneira, pero os feitos son o contrario. A constante luz de sol ao norte xenera, coa maior rapidez, numerosas formas de vida vexetal e proporciona subsistencia a millóns de seres vivos. Pero no sur, nunca a luz de sol nin aparece nin se detén en rexión central algunha, senón que pasa rapidamente sobre mar e terra para completar o gran círculo da circunferencia sur en 24 horas. Non ten tempo para excitar e estimular a vida na superficie e, polo tanto, incluso en altitudes sur comparativamente menos baixas, todo ten un aspecto desolado. Estas diferencias entre o norte e o sur non poderían existir se a Terra fora un globo xirando sobre o seu eixe arredor dun sol inmóvil. Os dous hemisferios terían nas mesmas latitudes o mesmo grao de luz e de calor e os mesmos fenómenos xerais tanto en tipos como en graos. As peculiaridades que se atopan no sur, en comparación co norte, son tales como só poden ser nun plano estacionario que ten un centro norte, concéntrico, co traxecto dun sol en movimento. Dr. Samuel Robotham, Synthetic Astronomy, Earth Not a Globe, 116 a 121. 24. Como funciona o sol de medianoite na Terra plana? O sol de medianoite é un fenómeno que experimentan os observadores no círculo polar ártico durante o solsticio de verán, onde se pode ver o sol dando voltas 360 graus de arredor sen que nunca se poña. Dependendo de canto ao norte estea o observador, o sol pódese ver durante varios días, semanas, subindo e baixando como de costume, pero nunca quedando oculto tralo horizonte. Isto débese a que o sol, habendo chegado ao trópico de Cáncer, está facendo o seu círculo máis estreito e cerrado sobre a Terra, tanto que os observadores posicionados centralmente dentro do círculo polar ártico nunca, en ningún momento, están o suficientemente lonxe do sol como para que se poña máis alá do seu horizonte. Non é senón ata despois do solsticio de verán que o sol inicia o seu camiño de volta cara ao ecuador
que haberá unha completa posta de sol e os días árticos irán acortándose. Mentres tanto, na Antártida, durante o solsticio de verán, o sol desaparece por completo durante máis de 2 meses, desde mediados de maio ata mediados de xullo, deixando a todo o círculo polar antártico nunha moi fría escuridade. De novo, isto débese a que o sol, ao cerrarse e estreitarse o seu camiño cara ao trópico de Cáncer, significa que se moveu o suficientemente lonxe do perímetro antártico como para non ser visto polos observadores ubicados tan ao sur. Non é senón ata mediados de xullo cando o sol comeza a expandir e ampliar o seu traxecto circular ao sur o suficientemente lonxe como para que os observadores antárticos poidan volver a ver o sol sobre o horizonte e os días antárticos comecen a ser cada vez máis longos. Para axustarse ao modelo heliocéntrico do globo, este fenómeno do sol de medianoite debería tamén ocorrer para os observadores no sur do círculo antártico durante o solsticio de inverno. Dependendo de que tan ao sur estea o observador, durante varios días e semanas debería verse que o sol nunca se pon por completo como sucede no norte. Sen embargo, en realidade, nunca hai luz solar ás 24 horas en ningunha parte da Antártida en ningunha época do ano. Durante o solsticio de inverno, cando o sol está dando voltas na súa traxectoria máis amplia sobre e arredor do trópico de Capricornio, os observadores alonxados o suficiente ao sur experimentarán extensas horas de luz debido á proximidade co sol, pero aínda o observarán saír e poñerse por completo tras o horizonte todos os días. De feito, esta é a razón pola cal os climas ártico e antártico son tan sorprendentemente diferentes, debido á drástica diferente cantidade de luz solar recibida por cada un. Según o modelo do globo heliocéntrico, tanto o Ártico como a Antártida reciben cantidades comparables de luz solar cada ano e, polo tanto, deberían ter similares temperaturas, cambios estacionais e capacidades de manter a vida vexetal e animal, pero en realidade difiren moito nelo. A Antártida é por moito o lugar máis frío da Terra, cun promedio anual de temperatura de aproximadamente menos 49,4 graus Celsius e un mínimo histórico de menos 93,2 graus Celsius. A temperatura media anual no Polo Norte, en cambio, ten cifras relativamente cálidas de menos 15 graus Celsius. Durante todo o ano, as temperaturas na Antártida varían menos da metade que nas altitudes árticas. Na zona ártica norte disfrútanse veráns moderadamente cálidos e invernos manexables, mentres que na zona do sur nin sequera se quenta o suficiente como para derreter a neve e os xeos perpetuos. A illa de Kerguelen, a 49 grados latitude sur, ten só 18 especies de plantas nativas que poden sobrevivir no seu clima hostil. Compárese isto coa illa de Islandia, a 65 grados latitude norte, 16 grados máis ao norte do Ecuador do que Kerguelen está ao sur, xa que Islandia é o fogar de 870 especies de plantas nativas. Na illa de Xeorxia, a só 54 grados de latitude sur, a mesma latitude que Canadá ou Inglaterra no norte, onde abundan densos bosques de elevados árbores, o infame capitán Cook escribiu que foi incapaz de encontrar un só arbusto o suficientemente grande como para sequera facer un palillo de dentes. No Ártico hai 4 estacións claramente diferenciadas, veráns cálidos e unha abundancia de vida vexetal e animal na do cal se pode dicir da Antártida. Os esquimais viven tan ao norte como o paralelo 79, mentres que no sur non se atopa ningún home nativo máis alá do 56. Xa que este feito destruiría o modelo heliocéntrico do globo,
existe e está vixente desde a década de 1950 un tratado antártico firmado por máis de 50 países que proíbe todo viaxe e exploración independente na Antártida. Coa excepción de caros tours aos pingüinos sempre acompañados e con contratos aprobados polo goberno, a ninguén se lle permite poñer un pé na Antártida, especialmente non durante o solsticio de inverno, momento no que supostamente debería haber unha constante luz solar ás 24 horas. Xa que esta mentira en particular é tan importante para a fachada heliocéntrica, se se busca en internet encontrarase un par de vídeos que pretenden mostrar a luz do sol ás 24 horas na Antártida, pero igual que o resto da patética evidencia en vídeo do globo, todos son falsos. O vídeo máis popular que supostamente mostra un time-lapse de 24 horas na Antártida en realidade ten montañas accidentalmente superpostas co texto do vídeo, demostrando que é un fraude fríamente calculado. Outros vídeos simplemente mostran un time-lapse do sol de medianoite do Ártico, pero afirmando que é na Antártida. Hai dúcias de vídeos claramente xenuínos onde se pode ver en internet o sol de medianoite no Ártico e se pode viaxar libremente sobre o círculo polar ártico para experimentalo persoalmente. Polo contrario, sen embargo, só hai un par de vídeos claramente falsos en internet do suposto sol de medianoite antártico e nunca se pode viaxar libremente alí para experimentalo por un mesmo. 25. Como funcionan as eclipses na Terra plana? Moita xente pensa que a capacidade da astronomía moderna para predicir con precisión as eclipses lunares e solares é o resultado e proba positiva da teoría heliocéntrica do universo. Sen embargo, é un feito comprobado que as eclipses foron preditas con precisión por culturas de todo o mundo durante miles de anos antes de que a heliocéntrica Terra bola fora sequera un mínimo asomo na imaxinación de Copérnico. Desde Ptolomeo no século I despois de Cristo, predixéronse eclipses durante 600 anos sobre a base dunha terra plana e estacionaria coa mesma precisión que calquera que viva hoxe en día. Desde o ano 600 a.C., Tales de Mileto predixo con precisión un eclipse que puxo fin á guerra entre medos e lidios, e fai 3000 anos caldeos, exipcios, indios, chinos e outros predeciron con precisión eclipses a segundos dos métodos modernos. As eclipses ocorren regularmente con precisión en ciclos de 18 anos, polo que independentemente do xeocentrismo ou o heliocentrismo, de cosmoloxías planas ou do globo terráqueo, as eclipses pódense calcular con precisión con independencia de tales factores. Os heliocentristas afirman que outra suposta proba da forma globular da Terra sería que as eclipses lunares son causadas pola sombra da súa terrabola ocultando a Lúa. A idea é que as esferas do Sol, a Terra e a Lúa se aliñan perfectamente como tres bolas de billar en fila para que a luz do Sol proxecte a sombra da Terra sobre a Lúa. Por desgracia para eles, esta explicación vólvese completamente inválida debido ao feito de que as eclipses lunares ocorreron e continúan ocorrendo regularmente cando tanto o Sol como a Lúa están aínda visibles ambos sobre o horizonte. Pero para que a luz do Sol proxecte a sombra da Terra na Lúa, os tres corpos deben estar aliñados en 180 graus. Xa na época de Plinio hai rexistros de eclipses lunares que ocorren cando aínda tanto o Sol como a Lúa son ambos visibles no ceo, algo que continúa ocorrendo durante as eclipses lunares ata o día de hoxe. Nun intento de explicar as inconsistencias na súa teoría, os heliocentristas, polo xeral, reclaman que a refracción da luz debe ocorrer nunha escala o suficientemente grande como para explicar ditos fenómenos, pero incluso se esta groseiramente inverosímil explicación por enxeñería inversa de control de danos fora aceptada, tampouco se explica como os observadores da Terra son supostamente capaces de ver obxetos a 12.000 millas a 180 graus arredor da Terra globular. A realidade é que as eclipses son un fenómeno moito máis oculto e misterioso
que aliñar 3 bolas de billar. As eclipses lunares só ocorren durante lúas cheas, cando a lúa está no punto de cruce da eclíptica oposta ao Sol, e as eclipses solares só ocorren durante lúas novas, cando a lúa está no punto de cruce da eclíptica e aliñada co Sol. Tales conxuncións e oposicións solar e lunar ocorren un mínimo de 4 veces por ano solar e, dependendo das súas latitudes exactas e da ubicación do observador, produciránse eclipses totales, parciales ou anulares. Na cosmoloxía antiga, estes nodos lunares e as eclipses que os acompañaban eran personificados como deuses Rahu e Ketu, mostrados a miúdo devorando ao Sol e á Lúa. Durante as eclipses solares, a conxunción da Lúa nova cruza directamente ao Sol, causando o efecto de apagón, e durante as eclipses lunares, a oposición da Lúa chea ao Sol causa a tonalidade de vermello oscuro. Este é un fenómeno completamente celestial que involucra as luminarias e as súas interaccións regulares entre sí, e de ningunha maneira un fenómeno terrestre que implique a Terra baixo os nosos pés causando sombras proxectadas cara arriba nos ceos. 26. Como funcionan as estrelas do sur na Terra plana? A Terra é unha planicie nivelada e inmóvil, co Sol, a Lúa e as estrelas xirando unha e outra vez sobre e arredor de nós, tal como se experimenta todos os días. O polo norte é o punto central dun monopolo magnético con Polaris, a estrela do polo norte, situada en liña recta vertical arriba deste. Polaris é a única estrela inmóvil nos ceos con todas as demais constelacións xirando en círculos perfectos sobre a Terra cada noite. Os chamados planetas, coñecidos polos antigos como estrelas errantes, foron chamados así porque xa nese entón foron observados, como podemos observar hoxe, que se movían polos ceos cos seus patróns de movimento únicos, similares a espirógrafos, realizando movementos cara adiante e retrógrados sobre e arredor da Terra durante os seus ciclos. Así mesmo, as estrelas fixas denomináronse así porque se observaba entón, como podemos observar hoxe, que permanecían fixas nos seus patróns de constelacións noite tras noite, ano tras ano, século tras século, nunca cambiando a súa posición aparente. Se a Terra fora realmente unha bola espacial que se inclina, se tambalea e xira, como a NASA e a moderna astronomía proclaman, rotando a 1000 millas por hora, 1852 km por hora sobre o seu eixe, xirando a 67.000 millas, 124.084 km por hora arredor do Sol, e movéndose en espiral a 500.000 millas por hora, 926.000 km por hora arredor da galaxia, e disparando varios millóns máis de millas por hora a través do universo, os patróns de estrelas nunca se verían iguais 2 noites seguidas e moito menos se fixarían exactamente as mesmas constelacións durante miles e miles de anos. A realidade é que a Terra e Polaris non se moven mentres todo o demais nos ceos xira sobre a Terra e arredor de Polaris de leste a oeste como na cúpula dun planetario. O noso planetario natural, sen embargo, é tan vasto que a perspectiva non permitirá que ningún observador vexa todas as estrelas simultaneamente desde calquer punto de vista. Podemos ver Polaris, a Osa Maior e Menor, e outras constelacións do norte desde todos os puntos ao norte do Ecuador simultaneamente, pero á inversa non se pode ver a chamada estrela do polo sur Sigma Octantis, a constelación da Cruz do Sur ou outras constelacións simultaneamente desde calquer punto de observación ao sur do Ecuador, porque todas percorren un gran arco ao sur desde a súa saída pola noite ata a súa posta pola mañá. Mirando ao norte, as estrelas xiran en sentido contrario ás agullas do reloxo de dereita a esquerda. Mirando ao sur, xiran no sentido das agullas do reloxo de esquerda a dereita. Mirando ao leste, saen ao frente e póñense por detrás. Mirando ao oeste, saen por detrás e póñense por diante. Polo tanto, o seu movemento, ángulo e inclinación aparente
cambian dependendo de onde un se encontra na Terra e en que dirección se está mirando. Pero o seu movimento real sempre é de leste a oeste. Outra cousa é certa, que desde o Ecuador, a estrela polar norte e as constelacións da Osa Maior, Osa Menor e moitas outras pódense ver desde cada meridiano simultaneamente, mentres que no sur, desde o Ecuador, nin a chamada estrela polar sur nin a remarcable constelación da Cruz do Sur poden ser vistas simultaneamente desde cada meridiano, mostrando que todas as constelacións do sur, estrela polar incluída, fan un barrido sobre un gran arco sur a través do meridiano desde a súa saída ao anoitecer ata a súa posta ao amencer. Pero se a Terra é un globo, Sigma Octantis, a estrela polar sur, e a Cruz do Sur, unha constelación circumpolar, serían todas visibles ao mesmo tempo desde cada lonxitude na mesma latitude, como é o caso da estrela polar norte e as constelacións circumpolares norte. Sen embargo, este non é o caso. Dr. Samuel Robotham, Synthetic Astronomy, Earth Not a Globe, 286.